por 71.320,41 e o cuarto que é o 6.525 por 17.156,15. Son facturas que corresponden ao período de abril e maio de ano 2026 e se agruparon en diferentes expedientes en función do criterio do Departamento de Intervención, según lles foi cómodo a eles para poder ir contabilizando as facturas e procesándoas no programa informático do Concello. O total de facturas que se traen aquí a aprobación é por 125.931 euros. Gracias. Partido Socialista. Hola, boa tarde a todos e todas. Hoxe traen ao pleno 4 reconhecimentos extrajudiciais de crédito, en este caso, pois, para poder proceder ao pagamento das facturas de suministro, en este caso, non sei se porque mandaron aí documentación de que Gas Natural Comercializadora, que lle chamamos, entre paréntesis, Naturgy, agora chámase Naturgy Clientes Empresas S.A., non? Eso está ben. Pero logo hai outra que pon Comercializadora Regulada Gas and Power S.A., outra empresa, non? O sea, a parte desas dúas que é unha sola, esta. En total, efectivamente, tal como apuntaba o concelleiro de Facenda, son 125.930 dividido entre os puntos de cada ese do pleno, non? En total son 210 facturas, hai nas facturas de 20 euros, de 30, de 40, de 1000, de 300, hai varios pintas, non? Entón, o primeiro que nos chama a atención, en este caso, son as discrepancias que entendemos que pode ser un erro de transcripción que existen entre as memorias justificativas elaboradas polo concelleiro responsable e a relación de facturas que figura tanto na proposta da alcaldía como no informe de intervención. Explícome. As facturas correspondentes ao período comprendido, por exemplo, no punto 2, entre maio de 2025 e febreiro de 2026. Porén, na relación de facturas figura un período completamente distinto, do 21 de abril do 26 ao 9 de maio. No punto 3, algo parecido. Dice entre maio de 2025 e febreiro de 2026 e son facturas do 10 de noviembro ao 9 de dezembro. No punto 4, unha cousa similar e son do 18 de dezembro ao 14 de abril. Aquí hai unha retención de crédito de 62.139,47, sendo as facturas 71.320,41. Entendo porque é a cantidad que faltaría para poder pagar esa factura, non? Ben, en este caso, a interpretación que estou facendo creo que é correcta, me parece, non? No obstante, se queren matizar algo, poden. E no punto quinto, é entre outubro do 25 e marzo do 26, e as facturas son do 10 de decembro ao 9 de xaneiro. Como digo, entendo que pode ser un error de transcripción de fai as memorias e copia e pega e quedou aí, vale? Sin ninguna mala interpretación. En este caso, por outra banda, segundo recolle o informe de intervención, estas facturas derivan da finalización do contrato, tal como apuntaba o concelleiro de Facenda, de suministración que o Concello tiña adherido ca FEN. Non sei se xa remataba a última prórroga, se podía se facer outra prórroga, non o sei. Na memoria tamén se indica que actualmente se está a tramitar un novo contrato por este servicio. Entendemos que esta nova contratación poderá estar relacionada co expediente para esa empresa de servicios enerxéticos que se falou no seu momento, ainda que dende entón non volvimos a ter información sobre a súa tramitación. Gustaríanos saber en que situación se atopa ese expediente e cando podría estar definitivamente resolto. En este caso, sigo despois, vale, gracias, perdón. Venega. Grazas, boa tarde. No BNG estamos a favor de que se paguen estas facturas porque están correctamente emitidas e o servizo foi prestado con normalidade e as empresas evidentemente teñen dereito a cobrar polo seu traballo. Agora ben, como xa dixamos noutras ocasións, manifestámonos totalmente en contra da xestión, ou mellor dito, da falta de xestión do Partido Popular. Estas facturas chegan hoxe a pleno porque este servizo continúa sen licitar, despois de que a última prórroga do contrato rematase no mes de marzo, malia que o goberno do Partido Popular se comprometeu a telo licitado antes de marzo. Se o BNG seguira gobernando, pois o contrato cunha empresa de servizos enerxéticos levaría xa alrededor dun ano licitado e axudicado. Non estaríamos hoxe aquí aprobando máis facturas derivadas dunha situación irregular en canto á enerxía. Pero entrou o Partido Popular a desgobernar, paralizando a tramitación que o Bloque deixara avanzada
algo que xa denunciamos en varias ocasións e aquí estamos. Estamos con un ano de retraso na licitación dun servizo esencial con facturas que teñen que pasar polo pleno por incumprir a normativa de contratación e, ademais, cun sobrecusto para as arcas municipais. E despois, claro, cando hai sobrecustos, pois hai que buscar a maneira de recaudar a todas as mans. E nós estamos a favor de recaudar cando isto serve para mellorar os servizos públicos e beneficiar á cidadanía. O que non imos aceptar é que a veciñanza teña que pagar máis para asumir a incompetencia do Partido Popular. Máis nada, grazas. Por Ribeiro. Destes recoñecementos serviciais por estas facturas por límite do contrato anterior de electricidade. Parece polos importes que son, digamos, son uns importes que concordan co orzamentado para todo o ano, que por aí non sería o problema. Sí que concordamos cas opinións que se verteron aquí de que xa é tempo tamén de que este novo contrato de servicios enerxéticos entre en funcionamento. Entendemos, e aquí se falou agora dun contrato anterior que nosotros, os grupos do goberno anterior, non coñecíamos, parece ser, pola información que temos, que non era moi beneficioso para o Concello en términos comparativos co que se está agora negociando, pero sí que é verdad que xa levamos un tempo de espera e que isto débese axilizar o máximo posible para que todas estas bondades que se nos están anunciando pois que repercutan xa dunha vez no Concello de Viveiro. Nada máis, nosotros vamos votar a favor. A ver, a resposta ás distintas preguntas que se fan nesta ronda de intervencións. Decir que as diferentes empresas veñen derivadas porque ao acabar o contrato que expirou a última prórroga, xa non era prorrogable ese contrato, xa expirou a última de todas, te derivan xa a un mercado que tú non escolles, xa te derivan. Inclusive as empresas como podemos ser outras. En referencia a portavoz do BNG, comentar que se fora por voluntade política o contrato estaría xa aprobado fai moito tempo e se que sacaría a licitación xa fai meses. Temos que entender como é o noso Concello. Vostedes foron parte do grupo de goberno durante 2 anos e me imagino que saberá como funciona o Concello. Me imagino que saberá como está estruturada a plantilla do Concello. Me imagino que saberá que non temos ningún ingeniero no Concello especialista en temas eléctricos, o cual condiciona unha licitación tan importante para as arcas municipais do Concello de Viveiro en que se tomen todas as precaucións habidas e por haber para que se saque o contrato todos os funcionarios poden informar con contratos a favor e se saque a licitación con as máximas garantías posibles. Eu desexaría que non se chegara a esta situación. Non me sento orgulloso de traer facturas a reconocimiento extrajudicial de crédito e entendo que os grupos critiquen esta situación, é razonable totalmente. Pero o único que pido é paciencia porque penso que estamos próximos a ter o encaixe no orzamento deste contrato tan importante e se informará como é debido a todos os grupos antes de sacar a licitación, como non pode ser de outra maneira, dada a importancia do contrato. Simplemente eso. Gracias. Partido Socialista. En este caso, o que chamou un pouco a atención foi que se o contrato rematou o 31 de marzo de 2026 aparezcan agora facturas correspondentes ao ano 25, en este caso, pois, aos 2 últimos meses. Lógicamente, o primeiro trimestre do 2026 é lógico. En este caso, as anteriores debían ter cobertura anteriormente.
Tamén queremos facer unha reflexión. Somos conscientes de que nas administracións públicas non sempre é doado evitar expedientes de omisión de función interventora ou recoñecementos extrajudiciais de crédito. A realidade da xestión diaria, os procedementos de contratación e as distintas circunstancias que poden xurdir fan que en ocasións estas situacións sexan difíciles de evitar. Durante o anterior mandato, cando o PSOE estaba no goberno, fomos obxecto de numerosas críticas por traer este tipo de expedientes ao pleno. Hoxe comprobamos que o actual equipo de goberno tamén se veu na obriga de facelo, xa que son varios os recoñecementos extrajudiciales en este ano que se presentaron. Creemos que isto demostra que unha cousa é valorar a xestión desde a oposición e outra cousa moi distinta é asumir responsabilidades de gobernar. Desde fora, resulta máis sinxelo facer determinadas críticas. Cando se está ao frente dunha administración, coñécese de primeira man as dificultades e as limitacións coas que hai que traballar cada día. Por iso, non é facer un reproche. O que pedimos é rigor, planificación e transparencia, para que estes expedientes sexan os menos posibles. Nós, cando estábamos no goberno, trouxemos os menos posibles. Houve anos que non trouxemos ningún. En cambio, nos últimos 2 anos trouxemos varios. En este caso, digo que están perfectamente justificados, como é o caso este, das facturas da luz, e que medidas se van a adoptar, como acaba de dicir agora o propio concelleiro de Facenda, pois axilizar a tramitación dese contrato coa ESE. En este caso, nós, por coherencia, non van quedar sin aprobar estas facturas, porque o consumo fíxose e hai que pagalas. Nós imos votar a favor. O que sí, incidir en eso, porque non se pagaron no ano 2025 esas pequenas facturas que había. En este caso, cando se prevé que se pode sacar a licitación o contrato, porque desde que se saca a licitación, e xa remato, vai tardar ainda tempo en poñerse en funcionamento, con lo cual, gracias. Benega. Grazas. Contratar unha nova empresa, desbotar o traballo xestionado polo BNG para logo recuperalo e malgastar tempo e cartos públicos foi única e exclusivamente por vontade política do Partido Popular. Nada máis, grazas. Por Ribeiro. Martín. Suso, as facturas en que fan referencia a esos períodos non é porque quedaran sin pagar de atrás. Se as compañías eléctricas a veces fan lecturas, sinceramente non sei dicir por qué. De repente, non sei, veñen facturas, a mí na empresa, cando contabilizo, pásame, en Aparcamentos San Mariña, pasou agora recentemente que chegaron refacturacións tamén de anos anteriores. Por que? Non sei contestar eso. Sinceramente non sei, por que o fan así. Non son especialista tampouco en eso, non o sei. E en resposta a voceira do BNG, claro que foi por vontade política. Eu xa expliquei aquí sobradamente que non confiaba na proposta do BNG. Non o confiaba. E sigo sin confiar. E non me arrepinto de haber tomado esa posición no seu día. Incluso con esta situación de traer facturas de reconocimiento extrajudicial. Pódeme equivocar, non digo que non. Nadie é infalible aquí, pero eu, lógicamente, non vou tirar para diante con unha cousa na que non confío. E que importancia que ten o contrato. Gracias. Bueno, pasamos a votación. Votos a favor. Por unanimidade. Punto 6. Proposta de modificación do orzamento relativa ao anexo de subvencións nominativas ano 2026. Ben, traemos este punto a pleno e, como se informou na comisión, que traemos dúas modificacións denominativas. Esta é perdón. Ben, isto ven unha modificación orzamentaria, pero realmente é un cambio no orzamento onde estaban unhas partidas por outras, debido a un Consello de Departamento de Intervención que aplica para unha cousa que se viña facendo nos últimos anos, que é o certame de bandas de marchas procesionales, que o Concello daba mediante un convenio ca banda, ca Xunta de Cofradías e o Concello, se daba un premio a un concurso de marchas procesionales.
unha interpretación que fai o Departamento de Intervención do Concello nos di que nós nese convenio o que facía o Concello a dar o premio, entonces entendía que era como a subvención nominativa. De aí que en vez de dar o premio directamente nós vamos a aumentar neste ato, se temos o respaldo do Pleno, a subvención á banda municipal de Olandro para que lles paguen eles aos premiados. Solamente iso, e é debido a un criterio de intervención. Gracias. Partido Socialista. Porque os problemas logo veñen, verdad? Entón, a cuestión, tiño encendido, non é por nada, tiño encendido. Vale, non, pero estaba encendido, estaba aquí pinta rojo. Entón, a cuestión era que, como facemos? E dixeron, mira, facemos así, convocan o premio, aprobamos as bases entre todos, plan, pim, plan, publicitas e tas, faz o xurado, sale o ganador, e abonamos 2.000 euros, e o resto, os 750, que a veces era menos, dependía, era para o xurado. Para o tema das dietas dos xurados, verdad? Ben, e nós fixemos así. Ahora hai que cambiálo. Non temos problema ningún. Nós, desde logo, vamos votar totalmente a favor. Non temos problema ningún. Pero era para explicar un pouco como foi o sistema. Gracias. A favor. Por Ribeiro. A favor. É necesario votar. Xa votamos casi. Votos a favor. Por unanimidade. Aprobación da conta xeral do exercicio 2025. Ten a palabra Martín Vale. Bueno, o contenido económico do Pleno é importante. Bueno, simplemente sabedes que xa se trouxo varias veces a Pleno as contas do exercicio 2025. Isto simplemente é un trámite administrativo de aprobación despois de ter a exposición pública as contas e non haber ningún tipo de incidencia ni de conocimiento de ninguna reclamación. Entonces, simplemente someter a votación para a aprobación das contas. Un mero formalismo. Non sei se queredes comentar algo, pero bueno, xa falamos das contas anteriormente, penso que tampouco hai moito máis que añadir. Gracias. Partido Socialista. Usted non ten que pagar, vale. Estaba esperando. Pois hoxe presentan a conta xeral correspondente ao exercicio 2025. En este caso, temos que dicir que non é un documento político, que é un documento técnico que reflicte a realidade económica e financeira dun exercicio completo. Tamén é importante contextualizar este expediente, xa que no ano 25 non foi un ano normal, en este caso, no tema do goberno, porque, desde o punto de vista político, ata o 7 de marzo, gobernou o bipartito, PSOE-BNG, e tras a moción de censura pasou a gobernar o Partido Popular. Por lo tanto, esta conta recolle a execución orzamentaria dos gobernos, e sería un erro intentar atribuir a un deles só todos os resultados do exercicio. Nós sempre defendemos que as contas públicas deben analizarse desde os datos e non desde os titulares. O informe de intervención non describe unha situación excepcional, nin falta de irregularidades xenalizadas na formalización da conta xeral, por contra, recolle o cumprimento do procedimento legal para a súa elaboración, nas análises de contabilización nacional e boa parte dos apartados conclúe que non procede realizar axustes, o que transmite unha imaxe de normalidade dende o punto de vista técnico.
Unha eiva importante foi que neste 2026 por fin se puido cubrir a plaza de técnico de contratación. Digo, este ano 2026, no 25 non había. Con lo cual, moitos dos contratos tiñan os seus pertinentes retrasos para poder sacalos a licitación. Así como ter unha interventora con praza fixa e técnica de servicios económicos tamén con praza, dado que en exercicios anteriores sufrimos estas carencias suplidas moitas ocasións por comisións de servicio, o que retrasaba moitas veces os expedientes. Pero hai unha cuestión que queremos destacar especialmente porque foi utilizada de maneira reiterada para atacar o goberno anterior. Falamos das subvencións ás asociacións culturais, deportivas e sociais. Durante meses estivemos escoitando neste salón de plenos que o anterior goberno deixara de pagar subvencións, querendo trasladar unha imaxe de desorde ou falta de xestión. Pois ben, o propio informe anual de control interno por parte de intervención explica o que realmente sucedeu. Nel dice que parte das entidades beneficiarias das subvencións do 2024 non presentaron correctamente a conta xustificativa. Esa circunstancia provocou atrasos na tramitación dos pagamentos, que tiveron que trasladarse ao ano 25 e obligaron a consignar crédito no novo orzamento. É dicir, non era un problema de vontade política ni de falta de crédito. Era unha consecuencia de cumprimento da legalidade. Ninguna administración pode pagar unha subvención mentre a entidade beneficiaria non presente a documentación que a lei exixe. Por iso consideramos que hoxe queda desmontado un relato que durante moitos meses utilizou neste pleno o actual goberno do PP con fins políticos. Os informes técnicos están para aclarar os feitos e non para alimentar interpretacións interesadas. Tamén queremos poñer en valor o traballo da intervención municipal. O propio informe pon de manifesto a necesidade de seguir reforzando os medios materiais e persoais dos servizos económicos para continuar mellorando o control interno e a xestión administrativa. Esa é unha responsabilidade de toda a corporación con dependencia de quen estea no goberno. Verea. Nada, nos imos votar a favor. Por Ribeiro. Vamos a votar a favor. Partido Popular. A ver, Suso, eu non quería polemizar neste punto, pero vamos a ver. Eu critiquei, porque critiquei eu, e sigo criticando, que non se pode non facer presupuestos e despois intentar que o Concello traballe con normalidade. Non se pode. Nós, como goberno, traballamos dos presupuestos nun ano. Aprobamos un tan pronto como pudemos e outro final de ano. E despois, se as asociacións non cumplen, lógicamente non se les pode pagar, non nos podemos saltar a lei. Eu pagaría igual, pero non se pode porque non cumplen ca lei, entón non se pode pagar. Penso que todos os grupos que estamos no Concello queremos que as asociacións hai que apoialas porque todo o que hai en Viveiro é gracias ás asociacións. Pero tamén, igual que hai que asumir a responsabilidade cando un non saca un contrato en tempo e forma, como é o caso da luz, o que non se pode sacar aquí peito sin traer presupuestos a aprobar o pleno. É dicir que eso que criticamos sin motivo. E máis, a ver, ves en representación dun partido que no Estado non presenta presupuestos de maneira reiterada. É o modus operandi do Partido Socialista. E vos, nos últimos anos, non trouxetes os presupuestos en tempo e forma. Entón, dai se derivou moitas das problemas que hubo cas asociacións. Con presupuestos prorrogados e sin remanente de tesorería a final de ejercicio, non pudeches pagar as subvencións. E iso foi o que provocou aquela situación que tú rememoras, que trouxeche tú a pleno, que eu xa non quería falar do tema, pero trouxeche a ti, con protestas das asociacións, e un follón tremendo porque non cobraban as axudas, nin había forma de solventar esa situación, que despois hubo que pedir auxilio á Diputación Amiga para poder solventar esa situación. Pero aquí o que se trata é de aprobar a conta xeral, se está ben formulado ou non facer un debate político das contas públicas ni das subvencións. Eu non saquei ese debate, foi o portavoz, o viceportavoz do PSOE, Suso. Gracias. Pasamos a votación. Votos a favor. Ai, queres máis? Vale, tira, Suso. Aquí non é cuestión de debatir nada, porque as contas son as que son inamovibles. O que hai que deixar os puntos sobre as is. Entón, agora entrame unha dúda. O informe de intervención non está ben logo feito para vostedes, tal como dicen. Non está ben feito. Está ben feito. Non, si, dixéchelo agora, que non se pagaba porque non sei que, por os presupuestos, porque non sei cuánto. Eso non tiña que ver co que estou dicindo aquí, lendo do informe de intervención letra por letra.
letra por letra. Eu non estou interpretando, estou lendo o que pon o informe de intervención, que non se pagaron porque as asociacións, algunha delas que quedou sin cobrar, foi porque non presentaron a documentación justificativa a tempo e forma. E tiveron que esperar hasta o siguiente ano. Eso non é culpa dos que están no goberno, creo eu. Eu suponho que quixen dicir, non quixen polemizar nada. Despois hai un tema. A conta sirve para rendir as contas ante a ciudadanía, coñecer como se executaron os recursos e mellorar aquilo que sexa necesario, vale? Cumpriron coa estabilidade presupuestaria, hai que felicitalos. Coa regla de gasto, hai que felicitalos. Coa período medio de pago, hai que felicitalos. Coa baixa do endeudamento, como facíamos nós, hai que felicitalos. Pero ainda así quedaron na conta 413 pendientes de aplicación facturas por importe de 138.774,45. Isto é unha IVA. Pono o informe de intervención que non inventei eu. Seguiremos defendendo unha xestión baseada na transparencia, no rigor económico e no respeto aos informes técnicos, porque os datos son sempre máis importantes que os relatos políticos. E xa para rematar, oxalá no futuro que todos compartamos este mesmo criterio, menos titulares e máis respeto polos datos e polos informes dos técnicos municipais. Os que formamos parte do goberno en algún momento sabemos os inconvenientes que pode acarrear a non aprobación da conta xeral, sobre todo en cuestión de subvencións e de outras administracións, polo que o noso voto non vai impedir a súa aprobación. Nós tamén vamos votar a favor. E tiña aquí apuntado unha cousa, que agora xa non sei onde apuntei. Aquí. Que desde o ano 2015, desde o goberno do ano 2015 hasta o ano 23, aprobamos todos os anos o orzamento. E no 23 non pudemos aprobar porque formamos goberno prácticamente no mes de setembro. Gracias. Venega. Pois non iba a intervir, nin quería tampouco, non sei se me escoita, sí, nin quería tampouco polemizar. Pero dixo vostede que nos últimos anos que non se presentaron os orzamentos en tempo a forma, disculpe, pero como nega presentáronse en decembro, que pasa que vostedes votaron en contra, era simplemente por puntualizar iso, nada máis. Grazas. Espera. Por Ribeiro, Nada máis. Partido Popular. Eu non sei a historia dos presupostos que me beneficia aquí. Tampouco teño moitas máis ganas de polemizar con isto, porque penso que é un debate que non conduce a ningún sitio. Simplemente aclarar, é suso. Eu non poño en dúda o informe de intervención. Non sei se me expliquei mal ou entendiche mal, non o sei, é igual. En todo caso, en primeiro lugar, a resposta iria, non é o mismo traer uns presupostos sin apoios, que agora me parece que no goberno de España me presentaron uns sin apoios tamén, que están abocados ao fracaso total, traer o último día do ano, en tempo sí, en forma entendo que non, porque sin apoios é como presentar papel mollado, iso punto número 1. E punto número 2, Suso, eu que critiquei, e te insisto, é que con presupostos prorrogados e non vale aprobar o presupuesto, ter o goberno e aprobar o presupuesto final de ano. Aproveche todos os anos, pero non a tempo para poder ter un normal funcionamento do Concello. Se tiñas remanentes positivos, podías dar subvencións, en un ano fixos así, porque había remanentes positivos. Pero, cando se montou o lío que se montou, foi porque non había remanente positivo e non había orzamento. Era orzamento prorrogado. E daí o problema. E dalle as voltas que queres, pero foi así. Pasamos a votación, non? Vale, votos a favor? Por unanimidade. Punto número 8, proposta de cesión da Casa dos Mestres. Xa trouxéramos a pleno e agora vai, a ver se vai. A cesión definitiva ao IBUS da Casa dos Mestres para facer vivendas. Non sei se alguén quere decir algo máis do que xa falamos. Damos un turno ou non é necesario. Neste caso, vamos ceder a Bipugal, que é unha sociedade pública dentro de vivenda, para facer todo máis áxil. Eso é. Sí, bueno, nós estamos a favor, xa o dixemos no outro pleno que se levou, pois que é unha boa noticia para Viveiro,
poder pois que se fagan estes pisos e lóxicamente pois vamos a votar a favor porque bueno, pois xa vemos o problema da vivenda que estamos a sufrir e agora pois estamos vendo en Viveiro, non? Que non hai pisos pois isto volvo a repetilo, xa o dixen na outra ocasión que é unha boa noticia para Viveiro e que o Gallá pois se leve con axilidade para que en canto antes comecen a facer os pisos sociais. Benega? Xa o dixemos no seu momento, que moitos parabéns por rectificar e por fin ceder a casa dos mestres a vivenda de solo e, por suposto, o noso voto é a favor. Por Ribeiro? Boas tardes a todos e todos. O noso voto vai ser favorable, xa dixemos tamén anteriormente que era unha boa noticia que haxa vivenda social no noso Concello e, ademais, de paso, conseguir uns baixos para o Concello ben acondicionados que tamén é moi necesario. Gracias. Pasamos a votación. Votos a favor? Por unanimidade. Segunda parte declarativa, moción do Grupo Municipal do BNG relativo ao peche de 36 camas no Hospital Público da Mariña en Burela. BNG. Grazas. O Goberno galego ven de anunciar, claro, esta moción presentouse a finais de xuño, pero xa fixo efectivo o peche de 36 camas no Hospital Público da Mariña en Burela para os meses de xullo, agosto e setembro. Esta medida tan dañina para os e as mariñás non é a primeira vez que se leva a cabo. E faise ademais nos meses do ano nos que a poboación da comarca chega a triplicar os 70.000 habitantes de todo o ano. Este peche de camas terá consecuencias para as persoas doentes e suporá o incremento das derivacións ao ULA ao non existir camas libres no Hospital de Burela, o que provocará o malestar das persoas afectadas e das súas familias, que se verán obrigadas a desplazarse con medios propios até Lugo por mor dunha mala planificación da dirección. Alén do dito, o peche de camas suporá un incremento das listas da garda, fomentando a derivación de doentes á sanidade privada. Mais esta decisión tamén afecta ás e aos profesionais que terán que verse desplazados a outros servizos e unidades, alterándose así o calendario laboral que xa tiñan definido e véndose obrigadas a reorganizar a planificación da súa vida persoal e vacacional para os meses de verán, provocando así máis cabreo e o incremento do desexo de abandonar o Hospital da Mariña. E chove sobremollado nesta comarca en materia de sanidade porque desde que o Partido Popular eliminou a área sanitaria da Mariña e vai xa para 8 anos, os servizos e os recursos foron a menos e, como consecuencia disto, incrementáronse ostensiblemente as derivacións a Lugo e á privada. Recentemente, o 4 de xuño, a sociedade mariñá mobilizouse tamén polas listas da garda manifestando o seu malestar diante do hospital en Burela, e ali constataron moitos doentes e familiares que na Mariña as listas de espera que están a sufrir moitas persoas enfermas ou pendentes de diagnosticar sobrepasan ampliamente un ano, dándose moitos casos no que as persoas levan agardando 2 e ata 3 anos por unha consulta hospitalaria, por unha proba diagnóstica, o que está a provocar atrasos nos diagnósticos das enfermidades ou agravamentos en procesos xa diagnosticados e que precisan seguimento para o seu control, dándose casos nos que a espera resultou fatal para a persoa. E agora, a maiores das interminables listas de espera, o Partido Popular castiga á comarca coa supresión de camas en plena época estival, o que, sen dúbida algunha, vai afondar na deterioración da atención hospitalaria na Mariña. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. O primeiro é instar á Xunta de Galiza a non levar a cabo o peche de camas, ou máis ben agora a reverter o peche de camas nos meses de xullo, agosto e setembro no Hospital da Mariña e dar traslado deste acordo á Consellería de Sanidade da Xunta de Galiza. Grazas. Partido Popular. Buenas tardes a todos. Bien, para sorpresa de nadie, esta moción presentada por el bloque se basa en una interpretación totalmente interesada y errónea de la actividad asistencial hospitalaria. La planificación estival de la hospitalización todos los años se realiza atendiendo exclusivamente a la demanda asistencial y a los datos de ocupación de años anteriores. Es fácil. Durante el verano de 2025, la ocupación media del hospital se situó por debajo del 75%, por lo que existió capacidad suficiente de sobra para atender a toda la demanda que se produjo.
La bajada de ocupación hospitalaria durante el verano es un comportamiento perfectamente reconocido y recurrente año tras año. ¿Por qué? Porque durante los meses de verano se reduce la prevalencia de determinadas patologías estacionales, como por ejemplo las respiratorias, que son las que causan un mayor número de ingresos, ¿no?, en pacientes más vulnerables. Cuestión epidemiológica: baja la prevalencia y baja la morbilidad. Además, como bien sabéis, en verano la demanda asistencial cambia. ¿Por qué? Porque se concentran vacaciones, aumentan determinados riesgos asociados a la salud pública, como por ejemplo la movilidad, el turismo, las altas temperaturas o la celebración de eventos y actividades al aire libre. Debido a esto, todos los hospitales adaptan sus recursos a la demanda existente en cada momento. Es lo más normal del mundo, lo que permite conjugar la reducción del número de hospitalizaciones con la planificación del personal que trabaja en los hospitales, que, como cualquier otro trabajador, es lo más normal del mundo, eligen sus periodos vacacionales en los meses de julio y agosto. Y resaltar, en cualquier caso, que están siempre el 100% de las camas disponibles para ser utilizadas cuando sea preciso, siempre, el 100%. Y luego, otra mentira es afirmar que esta reorganización asistencial estival obligará a derivar a pacientes a Lugo. Eso sabéis que es mentira. Los datos del pasado verano demuestran precisamente que hubo camas libres todo el verano, de junio a septiembre, todo el verano, por lo que no fue necesario trasladar a pacientes por ausencia de camas, por ausencia de capacidad de hospitalización. Las derivaciones atienden siempre a criterios médicos y clínicos, por complejidad de paciente, para la realización de una técnica específica y nunca a la no disponibilidad de camas, nunca. Partido Socialista. Sí, boas tardes a todos e a todas. O Grupo Socialista vai a votar a favor desta moción porque compartimos a preocupación por este peche de 36 camas no Hospital Público da Mariña durante os meses do verán. Isto non é unha situación nova. Ano tras ano vimos denunciando que o verán non pode servir de excusa para reducir recursos sanitarios nunha comarca que precisamente incrementa de maneira moi importante a súa poboación nesta época do ano. As necesidades asistenciais non disminúen, todo o contrario, aumentan. Por lógica, se aumenta a poboación, aumenta as necesidades asistenciais. Hai anos, anunciaban o peche de algunha planta de hospitalización, teñen pechado no Brao algunha planta. Agora, o que fan, dun xeito, entendemos que máis discreto, pero que evidentemente é máis perxudicial, pechan habitacións, reducindo camas de maneira progresiva. Pero o resultado para os pacientes é exactamente o mesmo, é dicir, menos capacidade asistencial, máis presión sobre os profesionais, máis lista de agarda e máis derivacións a outros hospitais. O problema de fondo non son só as 36 camas, o problema é a falta de planificación e de persoal suficiente para garantir unha atención sanitaria digna nun hospital que dá servizo a toda a Mariña e que no verán atende unha poboación moi superior e habitual. Por responsabilidade e por coherencia apoiamos esta moción e instamos á Xunta de Galicia a rectificar esta decisión, garantindo que todas as camas necesarias permanezcan operativas durante o verán para ofrecer unha atención sanitaria acorde coas necesidades reais da nosa comarca. Gracias. Por Ribeiro. Ben, partimos de base de que vamos votar a favor desta moción. De todas formas, acaba de dicir a portavoz do Partido Socialista unha cuestión que non é certa, que os datos están aí, que non é verdade que haxa máis hospitalizacións no verán cando hai máis poboación. Os datos non dicen eso. Pero, bueno, nós vamos defender sempre a sanidade e a educación públicas e que estea dimensionada suficientemente. Non somos uns coñecedores enormes de como ten que funcionar os Sergas, nin temos capacidades en dirección tanto hospitalaria, polo tanto, para saber se está ben xestionado ou non temos esos coñecementos. Parécenos que, que ten que dar cobertura ao Hospital da Costa a toda a poboación que ven. De todas formas, como en defensa do público, vamos votar a favor para que se teña en conta por se é necesario reforzar o servizo no verán. Gracias. Benega. Antes, sí, gustaríame pedir que se me puxeran 3 minutos no crono, porque xa no último pleno estánse me poñendo na primeira intervención 2 minutos.
e 2 minutos son os do peche. Eu agora pecho a primeira rolda de 3 minutos. 5 minutos son para lectura. Sí, Teñen todos os intervenientes, empezamos a segunda volta con 2 minutos teus. A mí... No, porque logo pecho con 2 minutos. Eu son a última en falar sempre. Se pode aclaralo, por favor, a secretaria. Ponenche 3, non ten ningún problema. No, pero digo por aclaralo, para que... Son 5, 3 e 2. Grazas. Cinco, tres y... Tres. Vale. E unha segunda quenda, cada grupo pode intervir 2 minutos na segunda quenda. 5, 3 e 2. Primeira quenda 3, segunda quenda 2. Vale. Claro, é que a segunda quenda dela son 2 minutos, xa que a primeira... A primeira foron 5. A primeira xa son 5 A dela. de lectura. Claro. Vale, 3. Sí, claro. É a primeira. No. Como que todos. Para ler, é dicir, que quedas... Vale. Depende da que sexa, porque se intervir tras os 5 minutos. Tes 5 minutos para ler a moción e decir o que sexa. Eu sempre fixen así porque é o que me estipularon, eu... A ver, cantos queres, Iria? Eu poñeche 3, A ver, o xeito é que isto que sexa eu, sexa que sexa. Os 5 son para Pero no es lo que... A ver, pero no es el xeito. Es lo que, digo yo, que será lo que viene en el RON. Sí, pero é que é interpretable. Que foi? O fiador. É totalmente A interpretable. fila do... Se fai outra renda, outra quenda, Claro. estaría esa persoa que está intervindo interviría 3 veces. Claro. A primeira para ler a moción. Claro. É facer o que queres. Claro. E podes a maiores decir o que quieras decir, 5 minutos. Claro. Tes tempo de A saber. segunda quenda son 2 minutos. Sí, claro. Coño, pero levamos 3 anos así. Non é o ron, así. Pero llevamos 3 años así. Non. Levou foi toda a vida así, Estás... A ronda completa 3 e a ronda completa 2 e o bloque sempre pecha. Pecha a primeira quenda, mas pecha a segunda quenda. Eu nunca fixen así, Mariluz, 3. Deixa los 3, pero se analiza interpretable, pero Non sei, levamos 3 anos, parece que empezamos hoxe. Veña, Iria, que xa estás perdendo tempo. Grazas. O peche destas 36 camas é o claro exemplo dun novo recorte do Partido Popular que perxudica gravemente a nosa comarca e a veciñanza de Viveiro. E o Partido Popular intenta justificar este peche dicindo que sempre se fixo, que é normal, que incluso, non se dixo aquí, pero incluso se fixo durante o bipartito. Pero este argumento non se sostén, porque a Mariña no 2009 non ten nada que ver coa Mariña do 2026. En primeiro lugar, porque hoxe a nosa comarca triplica a súa poboación durante o verán. As necesidades son diferentes. En segundo lugar, porque daquelas listas de agarda eran de poucos meses, chegando incluso a mínimos históricos. Agora, despois de anos de mala xestión do Partido Popular, hai persoas agardando anos por unha operación ou por unha consulta cun especialista. E pechar camas no verán non só serve para empeorar esa situación, porque se renuncia a aproveitar estes meses para reducir a demora acumulada nas listas de agarda. Outro dos argumentos da Xunta é que pechan camas para garantir as vacacións do persoal, e isto sí que é de traca.
porque precisamente un dos problemas máis grandes que temos no Hospital da Mariña é a fuga de profesionais, que marchan, curiosamente, porque non se respecta o seu dereito a vacacións, entre outras condicións laborais, nin se lles ofrecen contratos estables cunha carteleira definida. Marchan porque cada vez resulta máis insoportable traballar neste hospital. E logo está a grande mentira da Xunta, as camas estarán dispoñibles se fan falta. A única realidade é que dende o 1 de xullo xa se eliminaron 6 prazas de enfermería e 6 TCAEs que terían que atender esas camas. Así que se fan falta, que persoa las vai atender? Podemos dicir? A resposta xa a sabemos, porque foi o que pasou o ano pasado. O ano pasado sí se derivaron pacientes ao ULA porque non había camas dispoñibles e con eles as súas familias que tuveron que desplazarse kilómetros nunha situación que xa de por sí é delicada. Pero esas persoas que foron derivadas ao ULA non aparecen nos datos do Hospital da Mariña, por iso non lle aparecen neses datos que trae aí. Digo porque a Xunta afirma que pechan as camas baseándose nos datos do ano anterior e claro, se o ano pasado non se ocuparon, evidentemente non aparecen e, polo tanto, non fan falta. E os propios datos desmontan o discurso do Partido Popular e da Xunta. Se o peche máis alto é, curiosamente, o da nosa área sanitaria, co 12%, en Burela o peche duplícase ao 23%, unha cifra escandalosa e desproporcionada que é a máis alta de toda Galiza. A Xunta toma as decisións pensando nun área sanitaria, pero a Camariña non é nin Lugo, nin é Monforte. Aquí a poboación multiplícase, aquí hai máis listas de agarda, aquí coñezo profesionais de Viveiro que lles compensa máis ir traballar a Lugo que traballar en Burela, e iso é moi heavy, pero moito. E non o fan por motivos persoais, como di a xerencia, senón que o fan porque temen outras condicións laborais. Polo tanto, se a realidade na Mariña é distinta, a planificación tamén debe selo, e responder ás necesidades reais da nosa comarca e non aos datos maquillados do Partido Popular. Partido Popular. Iria, mencionas las listas de espera. Claro que hai pacientes esperando por unha intervención, por unha prueba, por un seguimiento de unha enfermedad, por un diagnóstico. Nadie niega eso. Eso nadie lo niega. Ojalá los tiempos de las listas de espera fueran los mínimos posibles, y ya sea para una consulta, para una operación o para lo que sea. Yo creo que todos estamos de acuerdo en eso. Pero es que esta moción que presentáis creemos que es muy poco rigurosa, porque se basa en afirmaciones, en hipótesis que no se corresponden con la realidad asistencial del hospital. Aparte de que hacéis un totum revolutum de conceptos, mezcláis listas de espera, hospitalización, urgencias, planificación de personal, derivaciones, para crear un mensaje totalmente alejado de la realidad. La crítica está muy bien. Si la crítica es constructiva y es legítima y está muy bien. La gestión sanitaria siempre es mejorable. Todo es mejorable en esta vida, pero por lo menos hay que sustentarla en hechos veraces. Y que quede clara una cosa, siempre vamos a votar a favor, siempre, como no puede ser de otra manera, de cualquier moción, cualquier iniciativa, cualquier medida que tenga como objetivo la mejora real de la sanidad, que siempre es mejorable, siempre, pero no es el caso esta moción. Gracias. Partido Socialista. Sí, bueno, dicirlle o voceiro de Por Viveiro que eu non estou dicindo que necesariamente haxa máis ingresos hospitalarios. O que digo é que no verán hai máis posibilidades de que se produzcan. A Mariña multiplica a súa poboación con visitantes e segundas residencias. Hai máis desplazamentos por estradas, máis actividades nas praias, máis eventos, máis actividades deportivas, laborales e ao aire libre. É de sentido común pensar que a demanda asistencial pode aumentar ou que, cando menos, non é o mellor momento para reducir recursos. En calquera caso, aínda que os ingresos foran exactamente os mesmos ou menos, iso tampouco justificaría pechar camas. O sistema sanitario debe de estar preparado para atender as necesidades da poboación. Mira como reforzaron o Resurrection Fest, o PAC de Viveiro, porque evidentemente nunca pasa nada grave, pero por si acaso, pois eso é prevención, nada máis. É unha cousa que nos esquecemos, que, bueno, que non ten que ver co hospital, pero sí que é verdad que non la sacaron, a ambulancia medicalizada, que hai unha solo para toda a comarca da Mariña. A poboación é de 70.000 habitantes normalmente, se duplica no Brao, e temos unha ambulancia medicalizada para toda a Mariña, que tamén iso é preocupante. Ao fío de falar do hospital, tamén ben necesario facer esta aportación. Moitas gracias. Por Viveiro. Nada máis, gracias. Iria.
Di que non é real o que dicimos. Non é real que o peche sexa do 23% da súa capacidade. Non é real que eliminaran dende o 1 de xullo a 6 profesionais xa para atender as camas. Non é real que no verán poderían adiantar cirurxías, programacións que non están facendo. Sí que antes non se facía, pero é que agora fai falta facelo. Neste hospital fai falta non demorar máis as listas de agarda. E eu non sei realmente que lle fixo a nosa comarca á Xunta de Galiza, porque dá igual ademais que falemos de estradas, que falemos de ensino, de sanidade, porque o maltrato continuado da Xunta á comarca da Mariña é abrumador. Ano tras ano imos vendo como a Xunta recorta en sanidade pública, mentres aumenta, iso sí, a financiación á privada en 10 millóns de euros. E os principais afectados dos recortes en sanidade somos a cidadanía e o persoal sanitario. Aféctanos a persoas de carne e oso, con familias, con traballo, con proxectos de vida e con necesidades reais. Persoas que sofren dores mentras agardan meses por unha consulta ou que viven con incerteza mentras agardan por un diagnóstico, que ven pasar meses e anos mentres a súa operación non chegan, que son derivados ao ULA, persoas que fuxen do seu posto de traballo neste hospital buscando mellores condicións laborais noutro sitio. E vostedes poden maquillar isto con datos, poden botarlle sal, poden botarlle pimienta, poden maquillalo como queiran. Pero o que deberían facer é falar coa xente de a pé e non guiarse tanto dos datos desa Xunta, que ese sí que non son reais. Non son os reais, son os maquillados. E ante este panorama, nós tamén nos preguntamos que fai o goberno municipal ao respecto? De tantas reunións que se vai a Compostela, non vimos ningunha coa Consellería de Sanidade, por exemplo. Trasladouse a situación lamentable do Centro de Saúde de Viveiro, trasladouse a situación dos veciños e veciñas que levan anos agardando por unha consulta, ou se poñen en contacto para outros favores. Grazas. Señora portavoz del BNG, yo no sé de qué favores está usted hablando. Ahora que ya dejó de trabajar y es una asesora más que anda por ahí, ¿vale? No entiendo de qué favores está hablando, pero si tiene alguna acusación que hacer, ya sabe dónde la tiene que ir a hacer. Ya sabe, ¿eh? Y yo la estoy esperando. ¿Vale? Lo que es muy heavy es que usted, que está haciendo oposición, ni siquiera tiene algo que echarle en cara a este gobierno municipal. Tiene que utilizar todas las competencias de otras administraciones para echárselas en cara al gobierno municipal del Partido Popular de Viveiro. Si usted quiere hablar de la sanidad, que el gobierno de Viveiro no tiene competencia en sanidad, ya sabe dónde tiene que ir. Si usted quiere hablar de las variantes y de todas las alternativas que se tenía que presentar y no se presentaron, ya sabe dónde tiene que ir. Por lo que es muy heavy es que ustedes no tengan absolutamente nada a día de hoy que echarle en cara, nada más que soltar por esa boca bulos, esconderse detrás de perfiles sociales para insultar y para hacer estas cositas que ustedes hacen, porque en el fondo no son nada más que unos insultafamilias. Y pasamos a votación. Votos a favor? E o minuto por alusións. Votos a favor? Cinco del PSOE, 3 de 8 y 2 de Por Viveiro. Votos en contra? Abstenciones? Perdón. Y queda aprobada la moción. Parte de control. Dación de conta de resolucións da alcaldía. Segundo punto, dación de conta de resolucións da alcaldía de modificacións das delegacións efectuadas na Xunta de Goberno Local. Y creo que me pasé, tenía que haber puesto el otro, ¿no, Mariluz? Sí. Sí, lo que nos quedaba... Sí, el de que tuvimos la comisión por urgencia justo antes del pleno, que es una modificación a la que hacía alusión ahí, que es una propuesta de modificación del orzamento relativa ao anexo de subvenciones nominativas
del año 2026. Y esta sí que es la de proa, Suso, ¿vale? Esta es la que tuvimos justo antes de... Y tiene la palabra Martín Vale. Bueno, neste punto, como se informou na comisión, se leva por carácter de urgencia unha modificación da subvención nominativa á Asociación PROA, que é a asociación que organiza a Feria de Artesanía no mes de agosto. Nós, o ano pasado, solicitamos por primeira vez unha subvención para a celebración de ferias deste tipo e o fixemos con unhas características da feira xa establecidas de antemán. Entón, observamos que tiñamos dereito a máis subvención se se configuraba a feira dunha distinta maneira, que era tendo máis porcentaje de persoas censadas no censo de artesáns. Este ano a asociación conqueriu lograr este hito de porcentaje, dun 80% mínimo de artesáns inscritos no censo de artesáns da Xunta de Galicia e por eso podemos optar a 8.000 euros de subvención. A subvención corresponde un 80% do investimento para a feira, entonces de aí a modificación orzamentaria para esta subvención nominativa pasando a 10.000 euros para poder ter dereito a solicitar os 8.000 de subvención. O fixamos con carácter de urgencia porque non supemos hasta esta semana que se cumplía ese hito e o teremos en conta para vindeiros orzamentos para xa facelo no orzamento contemplado deste xeito. Gracias. Bueno, está claro que antes tenemos que votar la urgencia, evidentemente, ¿no? ¿Votos a favor de la urgencia? No sé si queréis debatirla o... Una pregunta que en la comisión no me acordé, nos acordamos ahora. ¿Las jaimas, eso va dentro de la subvención o las paga parte el concello? A ver, el año pasado lo que tratamos es de buscar una factura que más o menos ajuste al importe subvencionable. Ellos, el mayor parte del gasto que tienen es la jaima, es el gasto más importante. Sí. Entonces la idea este año es subvencionarles los 10.000 euros de coste de jaima. Porque se amolda más, el año pasado fue la seguridad porque era en torno a 3.000, pero este año que vamos a optar una subvención más grande, pues les ayudaremos con una subvención en especie pagándoles la jaima o bueno, la parte proporcional, porque me parece que es un poquito por encima de los 10.000 la jaima. Vale, y una cosilla más, simplemente nosotros durante también muchos años pedimos la subvención, que dijiste que es la primera vez que la pedíais, el concello, por la Feria de Artesanía. Nosotros en varias ocasiones la pedimos, los últimos años no cumplíamos los requisitos, sí se pedía y nos la dieron. O sea, ahora mismo no tengo los datos, pero sí que se pidieron. No pongas a cara que sí, igual hubo que no, pero sí que se pidió. A mí los técnicos me dijeron que no. Sí que se pidió. A veces nos las denegaron, todo hay que decirlo. Pero bueno, eso es otro debate que no vamos a entrar. Vamos a votar a favor como votamos en la comisión. Penega. A favor. Por Ribeiro. Votamos entonces, sí. A favor. Por unanimidad. Y pasamos a rogos e preguntas. Rogo do Partido Socialista. ¿Cuál, Suso? Pero no te falta que lo das en conta. Sí, ya lo dije. Hola, boa tarde outra vez. Rogo, en este caso, do estado da Barandilla da Ponte da Misericordia. É preocupante o estado de conservación da Barandilla da emblemática Ponte da Misericordia, infraestructura de titularidade da Xunta de Galicia. Hai apenas uns meses, técnicos da Axencia Galega de Infraestructuras, AXI, realizaron diferentes catas e unha avaliación do estado estrutural da ponte. Sen embargo, todo indica que non se tivo en conta o grave deterioro que presenta a súa barandilla metálica. Tal e como se pode comprobar nas imaxes que se achegaron, existen numerosos tramos con forte corrosión, partes totalmente abertas polo óxido e elementos metálicos deteriorados que presentan arestas cortantes, constituindo un risco para as persoas que transitan diariamente por esta ponte.
Por este motivo, rogamos ao equipo de goberno que inste de maneira inmediata a Axencia Galega de Infraestructuras a actuar sobre esta infraestructura, levando a cabo unha reparación urxente dos puntos máis deteriorados e peligrosos, eliminando os elementos cortantes e garantindo a seguridade dos peóns. É unha revisión integral do estado de toda a barandilla co obxecto de planificar unha actuación completa de conservación que inclúa a eliminación do óxido, reparación ou sustitución de pezas deterioradas e o seu tratamento e pintado, garantindo así a conservación desta infraestructura tan emblemática para Viveiro. Consideramos que o mantenimento preventivo resulta moito máis eficaz e económico que deixar avanzar o deterioro ata que sexan necesarias intervencións de maior envergadura, ademais de evitar situacións de risco para a ciudadanía. Agardamos que este rogo sexa atendido coa maior celeridade posible en beneficio da seguridade das veciñas e veciños e da adecuada conservación dun dos elementos patrimoniais e paisaxísticos máis representativos do Concello de Viveiro. Gracias. Moi boas tardes a todos e a todas. Xa fixeron unha reparación de toda a barandilla estes días e están a facer un proxecto de reparación de toda a ponte que xa vai incluir a toda a barandilla. Pois, dixo outro, parece que foi Dios, como se suele decir, non? Cando pasase algo extraño. Porque o último día que pasei por ali debeu ser fai 3-4 días e non estaba arreglado ainda. De feito, chamoume moito a atención que caeu un dos balaustres, se pode dicir así, de ferro, e o primeiro día había unha cinta da policía local, unha cinta sola, policía local, que se mete por ali un neno e, bueno, a policía, digo, a cinta nada. E dali a 2 ou 3 días, como a cinta estaba rota, puxeron uns alambres de cor verde, deses de cierre de fincas que se poñen, non? Más ou menos, e puxeron o mesmo a cinta de policía. Xa estaba mellor, pero o primeiro día estaba un pouco defectuoso. Eu creo que a Xunta de Galicia ten un departamento ou unha subcontrata que se chama Atención ás Estradas, non sei como se chama exactamente, pero deso que cando hai calquera cousa xa veñen rápido, non? Pois a verdade, aí pasaron e non o viron. Non lle boto a culpa a vostedes. A nosa información era para que vostedes, supoño que xa o saberían, pero para que aceleren no mellor tempo posible esta reparación. Se me está dicindo que xa está, mañá iré a comprobalo. Gracias. Siguiente rojo. O estado da fonte da Rúa Grande de Celeiro. En este caso facemos un rogo relativo á emblemática fronte da Rúa Grande de Celeiro que xa leva bastante tempo nun estado de evidente abandono. Como se pode comprobar nas fotografías, presenta un aspecto claramente mellorable, tanto pola falta de limpeza e mantenimiento como polo deterioro que sofre. Ademais, un dos laterais da fonte leva tempo perdendo auga de maneira continua. En lugar de repararse correctamente, colocouse unha chapa para intentar solucionar o problema, pero a realidade é que a auga segue saindo por ese punto, mentre o cano correspondente non funciona como debería. Xa sabemos que por parte do Concello se procedeu á súa limpieza en días pasados. Despois de sair algunha protesta en redes sociales por parte de algún veciño, nós íbamos a presentar para este pleno dita circunstancia. Lógicamente, eu tiña feita, pero se lle la presento fai 20 días xa van a limpar o día seguinte, entón xa vou esperar o pleno. Vale, digo porque nos teñen acostumbrados así. Esta situación provoca un desperdicio constante de auga e tamén que fai que o pavimento permanezca mollado todo o día, co conseguinte risco para os viandantes e a mala imaxe que ofrece un elemento tan representativo do noso patrimonio. Por todo isto, rogamos ao equipo de goberno que adote as medidas necesarias para reparar a fuga, poñer a fonte en perfecto funcionamento e realizar unha limpieza e mantenimento adecuados, de xeito que este elemento emblemático da Rúa Grande recupere o estado que merece e ofrezca unha imaxe acorde coa súa importancia que ten para a veciñanza e para as persoas que visitan o noso Concello. Gracias. Home, Suso, que digas que está abandonada. Nós non temos culpa de que non sabemos quen foi de cada X tempo que nos metan botellas por onde desauga a fonte. Nós mesmo que se acabou a festa que fixeron en Celeiro, na Casa do Forno, xa desentupimos. Nós non temos culpa que de cada 15 días que vayan que nos metan botellas, desta vez tuvo que vir Viacua ca máquina que teñen a presión para sacar. E a chapa, eu que sepa, esa chapa, canto tempo leva esa chapa posta aí? A lo mellor vostede sabe, eu non sei. Non foi de agora, Pois ten que perdoar que eu non sei exactamente canto tempo leva a chapa, pero eu todos os días vou a Celeiro, a veces vou andando ou a veces no coche. Se vou no coche non me fixo, se vou andando sí porque paso por diante. E xa me fixei que o verde xa casi nacían patacas ou nabos ali. Vale.
Ahora non, ahora xa se chorreou, agora está en condicións, pero a chapa sigue vertendo. Entendo que será cuestión de poñerlle, non sei, un cacho de pedra, un tubo por dentro, non o sei. E tampouco sei, lógicamente, o que fai as falcatruadas esas que conta vostede, eu non lle botei a culpa a vostede, ni moito menos. Digo que cando se ve algún desperfecto, hai que tratar de solucionarlo a mellor brevedade posible, vale? Non cando poñan os veciños nas redes, ou cando o Partido Socialista presenta un roco. De acordo, gracias, non máis. Home, que diga que temos abandonado o celeiro, ben veu este ano como se baldeou no resto todo o celeiro, aquí sí? Iso é planificación. Seguinte rogo. É dicir, correcto. Pois a colación co que dicía vostede da limpieza, podolle dicir que levaba a barredora non sei cantos días sin ir a celeiro. E os días que foi, últimamente, de feito, eu puxe nun conhecemento na técnica de medio ambiente do Concello de Viveiro, e efectivamente ao día seguinte sí que foi a barredora con auga, porque parecía que non había auga. Entonces, solo co calor que fai, solo co rodillo non se limpa a calle. E antiguamente iba un barrendeiro por ali, agora non vai. Pero bueno, isto era sobre o reforzo de limpieza tras ou pós o Resurrection Fest. En este caso, reiterar a nosa satisfacción polo éxito dunha nova edición do Resurrection Fest, un evento que supón un enorme impacto económico, turístico e promocional para Viveiro e que, gracias ao posible esforzo da organización da veciñanza e dos servizos públicos. Precisamente porque compartimos a importancia deste festival, consideramos tamén necesario analizar aqueles aspectos susceptibles de mellora. Na xornada do domingo, unha vez rematado o festival, o sábado, na madrugada do sábado, permaneceron sin recoller durante todo o día, prácticamente, hasta o lunes, numerosos contenedores completamente saturados. Segundo podemos comprobar, había polo menos 8 contenedores desbordados na zona portuaria e 6 na beirarrúa da avenida Ramón Canosa, acumulándose gran cantidad de residuos no exterior, como reflicten as imaxes achegadas, que lles mandei unha de cada contenedor, para que quede constancia. Esta situación provoca unha mala imaxe para a vila nun momento no que aínda permanecen visitantes, dificulta o tránsito peonil e o que pode ocasionar son problemas de salubridade e limpieza. Estaba todo cheo de gaviotas. Rogamos ao equipo do Goberno Municipal que diga, ou sea, que faga, revise o dispositivo especial de recollida de residuos durante o inmediato remate despois do Resurrexo. Que se reforcen os medios humanos e materiais destinados á limpeza das zonas con maior concentración de residuos, como era antes da nave de redes, entre as chabolas dos armadores e a nave de redes. Que se planifique unha recollida extraordinaria ao remate do festival para evitar que os contenedores permanezcan saturados durante horas. E que estas medidas se coordinen coa organización do festival e coa empresa concesionaria do servizo e con Portos de Galicia, co obxectivo de seguir mellorando unha cita que é motivo de orgullo para Viveiro. O noso obxectivo non é facer unha crítica ao festival, cun balance consideramos moi positivo, senón contribuir a que un evento de dimensión internacional vai acompañado dunha resposta á altura en materia de limpieza, máis aínda cando as elevadas temperaturas, que levamos xa casi mes e medio con elas, favorecen a aparición de malos cheiros e deterioran a imaxe da nosa vila nun momento no que aínda permanecen numerosos visitantes en Viveiro. Gracias. Ben. En primer lugar, quiero agradecer al Grupo Socialista el tono constructivo con el que han planteado este ruego y compartir con ustedes la satisfacción por el éxito de una nueva edición del Resurrection Fest, un evento que un año más ha demostrado la capacidad de Viveiro para acoger uno de los mayores festivales de Europa. Dicho esto, permítame que aporte a este pleno algunos elementos de contexto que, con toda seguridad, de forma involuntaria, no aparecen recogidos en el ruego presentado. En primer lugar, el dispositivo especial de recogida de residuos activado con motivo del festival responde al mismo modelo que se viene aplicando desde el año 2022, con refuerzos específicos durante todos los días de celebración del festival, una recogida en la jornada del domingo posterior al mismo. Se trata, por tanto, de un dispositivo consolidado, contrastado y que a lo largo de las últimas ediciones ha ofrecido resultados satisfactorios. En segundo lugar, y este es un dato relevante, este año se ha producido una circunstancia excepcional que ha alterado de forma muy notable los flujos habituales de generación de residuos, la elevada concentración de autocaravanas en el recinto portuario, muy superior a la de años anteriores. Una parte importante de los existentes, que en ediciones previas se alojaban en zonas de acampada o viviendas alquiladas, este año se han trasladado en autocaravanas concentradas mayormente en el ámbito portuario.
Esto ha desplazado buena parte de la generación de residuos hacia zonas que hasta ahora no soportan semejante presión. En tercer lugar, es imprescindible aclarar que una parte significativa de los contenedores que aparecen fotografiados en el ruego no se corresponden con el Servicio Municipal de Recogida de Residuos. Se trata de contenedores ubicados en el ámbito portuario, cuya gestión corresponde a Puertos de Galicia a través de su propio contrato de recogida. Por tanto, la valoración global que se desprende de las imágenes no responde exactamente a la realidad del servicio prestado por la contrata municipal. Y aquí, permítame una reflexión política que creo necesario compartir con este pleno. El contrato de recogida y limpieza actualmente vigente en Viveiro comenzó a prestarse en el año 2022. En aquel momento era precisamente el Grupo Socialista quien ostentaba la alcaldía y la responsabilidad directa sobre el área de medio ambiente. Fueron ustedes quienes definieron las bases del contrato, sus medios materiales, humanos y el modelo de servicio para eventos de gran magnitud como el RESO. En los años 23 y 25 la responsabilidad del área correspondió al BNG, manteniéndose sustancialmente el mismo modelo de servicio y los mismos dispositivos especiales. Por tanto, el dispositivo que hoy se cuestiona en este ruego, esencialmente, el mismo que ustedes diseñaron, aplicaron y consideraron adecuado durante los años en los que tenían la responsabilidad directa sobre esta materia. Y lo digo sin ningún ánimo de reproche, sino con el objetivo de situar el debate en su justa dimensión. Es legítimo, por supuesto, plantear propuestas de mejora. De hecho, este Gobierno las recibe con la mayor disposición y las estudiará con rigor. Pero también resulta razonable pedir que ese análisis se haga desde una perspectiva completa, reconociendo lo que ha funcionado, contextualizando lo que puede mejorar y evitando trasladar a la ciudadanía la idea de que estamos ante un problema derivado de falta de gestión, cuando lo que se aplica hoy es fruto del trabajo acumulado durante varias corporaciones. En este caso, ninguén está cuestionando nada nin reprochando nada. Estamos poñendo encima da mesa un feito que se veu. De feito, voulle dicir, porque non sei se ata o ano 22, se ata o ano 23, se ata o ano 24, non o podo dicir. Pero sí que hasta o ano 23 podo garantizar que tiñamos un concelleiro de obras que levaba o servicio de limpeza que non permitía baixo ningún concepto, como se os tiña que ir sacar el, que se depositaran todas esas bolsas, que todo hai que dicilo, Os que depositaron ali as bolsas, 10, todas ao lado do contenedor, todas, excepto as que levaron as gaviotas para os respectivos lugares. O resto, todas ali. Eso é de aplaudir, eso é un 10. Nadie está reprochando nada, ao contrario. Estamos dicindo que, efectivamente, xa sei a contestación que me iba a dar do tema de que eso é de Puertos ou de dentro. O de dentro, claro que é de Puertos. Os contenedores creo que son da empresa de limpieza, pero do de dentro, tal, pois habrá que facer ao mellor con Portos algún tipo de acordo e coa organización do festival, porque ao final non pode ser sempre todos prós para a organización. A organización tamén ten que colaborar, en este caso, co tema público, non? Eu creo que é ben para todos. Oye, quedaron 4 bolsas, vale, pero eu non sei que nas contei, pero as fotos dicen o que teñen que decir, verdad? Gracias. Venega. No, eso... Ai. Este Gobierno tiene un inconveniente estudiar mejoras para futuras ediciones. De hecho, si algo caracteriza al RESU es que año tras año todas las administraciones y servicios implicados han ido incorporando mejoras gracias a la experiencia acumulada. Recogemos las aportaciones realizadas con espíritu constructivo y seguiremos trabajando para que un evento que ya es un éxito internacional también continúe mejorando desde el punto de vista de la limpieza y la sostenibilidad. Gracias. Venega. Grazas. O primeiro rogo é sobre o Camiño de Castriño, en San Pedro, que é un vial de titularidade municipal que comunica os lugares de Sobrado e La Maceda. Como vía pública, debe reunir unhas condicións mínimas que garantan a súa funcionalidade tanto no que respecta á súa anchura como o acceso ás parcelas conlindantes. A veciñanza non pode facer uso deste camiño debido á falta do firme e dunha delimitación clara da anchura do vial, así como da abundante vexetación con presenza de felgos, silvas, así como troncos e polas de árbores que foron medrando co paso do tempo que impiden completamente o tránsito. Esta situación fai imposible percorrer por completo o camiño a pé e tamén o paso de maquinaria agrícola como tractores. Esta problemática afecta a máis de 20 persoas propietarias de parcelas situadas ao longo do camiño que ven limitado ou impedido o acceso ás súas propiedades.
Por todo o exposto, o que rogamos é que se proceda canto antes á limpeza, apertura e recuperación do camiño do Castriño, garantindo a súa transitabilidade e o acceso ás parcelas colindantes de acordo coa súa condición de vial municipal. Grazas. Tomaremos nota do ruego. Eu agardaba algún compromiso máis concreto, máis que nada, porque hai un ano que estes veciños e veciñas falaron coa alcaldía e houve un compromiso naquele momento de que ian a visitar o lugar e ian a facer algo ao respecto. E non é así. De feito, recurriron á valedora do pobo. E as queixas, xa sei seguramente o que me vai dicir porque está esperando que agarde para dicilo. E é que o BNG estivo antes, pero é que o BNG estábamos traballando niso, pero entraron vostedes a gobernar e xa fastidiaron todo o tema. E as queixas dos veciños e das veciñas non son precisamente para o BNG, todo o contrario. As queixas son para o Partido Popular que leva un ano sin atendelos. Entón, o que rogamos é que, por favor, atendan e dian solución a estas persoas. Grazas. Nós estamos para solucionar o problema, non para contar mentiras como vostede acaba de dicir. Este problema xa o puderon ter solucionado antes porque xa foron os técnicos. Vostede non conta toda a verdade deste ruego. Non conta, non. Non conta. Conta a verdade deste ruego. Por que non a conta? Porque seguramente que moitos concelleiros que están aquí saben do tema deste camiño. E técnicos, e secretaría, porque todos saben deste ruego. Pero vostede o que ten que facer é contar a verdade. E aquí non está, non hai unha rama, como dice vostede, tal. Hai outro problema, con un veciño. Por que non o conta? Por que só lo conta que non pode pasar un trator por un árbol? Non é verdade. Ves? Xa se van dando cuenta algúns do tema deste ruego. Pero o que hai que facer é contar a verdade. Segundo rogo. Eu contei a verdade. Segundo rogo. Sí, estou niso. Contei a verdade. De feito, foron os técnicos, vostede ainda non foi. O segundo rogo da calzada de Magazos e respecto ás alegacións alternativas 5 da variante de Viveiro. A veciñanza da zona da calzada Magazos presentou o pasado 8 de xuño no rexistro do Concello un escrito acompañado de 164 sinaturas no que traslada a súa preocupación pola afección que a alternativa 5 proposta pola Xunta de Galiza para a variante de Viveiro podería ocasionar sobre este núcleo. No citado escrito solicitábase que o Concello incorporase as alegacións presentadas ao estudo informativo publicado pola Xunta que se realizara unha análise detallada da integración da alternativa 5, así como unha xustificación específica das afeccións que esta opción xeraría sobre unha zona plenamente consolidada desde o punto de vista urbano e territorial na que conviven vivendas, propiedades, actividades económicas e elementos de valor patrimonial. Dende a presentación deste escrito, a veciñanza non recibeu información ningunha por parte do Goberno Municipal, descoñecendo se a súa petición foi tida en conta e incorporada as alegacións formuladas polo Concello. Por todo o exposto, o que rogamos é que se informa ao Pleno de se a solicitude formulada pola veciñanza foi incorporada ás alegacións presentadas polo Concello e que a Alcaldía se poña en contacto con esta veciñanza para trasladar a información correspondente e manter unha comunicación directa sobre unha cuestión que lles afecta de maneira significativa. As alegacións que entraron por rexistro aquí no Concello de Viveiro foron trasladados xunto coas do Concello de Viveiro a donde tiña que ser trasladadas, que é a Axencia de Infraestructuras, tal e como poñía o DOGA do 30 de abril do 2026. De acordo, pois non estaría ademais tampouco unha chamada, porque estamos falando de 164 persoas. E hai unha persoa, unha portavoz que presentou o rexistro. Están agardando que falen con elas. Falábamos agora de máis de 20 propietarios afectados que recurriron á valedora do pobo que non se atenderon aínda.
162 asignaturas presentadas hai uns meses por veciños e veciñas das Congostras, Albaregue e o Pedregal que aínda están agardando que o Goberno Municipal fale con eles. Antes decíame vostede que non temos nada que reprochar ao Goberno Municipal. Nós non, pero o total de 346 persoas que presentaron aquí escritos solicitando que as atendan, ao mellor sí que teñen algo que dicir. Está ben, grazas por confirmar que foron enviadas coas alegacións, así o trasladarei, xa que vostede non ten pensado facelo, non dixo nada ao respecto, e nada máis. A ver, a pregunta de si enviamos, evidentemente, enviamos todas cantas alegacións foron rexistradas no Concello de Viveiro, tanto esas as que estás a decir como outras que entraron, vale? Algúnas dirixíronas directamente tal e como poñía a orde, porque para iso hai ordes, evidentemente. Entón, a orde poñía exactamente para que as persoas que o consideren oportuno poidan formular por escrito dirixido á Axencia Galega de Infraestructuras as alegacións, non ao Concello de Viveiro. Outra vez vólvese a equivocar. É que pensa que o Concello de Viveiro vai resolver as alegacións a variante. Eu creo que non entende nada. Eu creo que está confundida. Está confundida, como Dinio. O Concello de Viveiro o que ten que facer, tal e como pon aquí na orden, é dar traslado a toda canta alegación chegue a través do rexistro, non resolvelas. Logo eu non teño que chamar aos 100 e pico máis outros tantos que poideron facer alegacións. Só le faltaría. En todo caso, quen ten que resolver as alegacións? Quen ten? Volvemos outra vez ás competencias. Si de vostede, botándolle encima ao goberno, o que non debe de votar porque non ten competencia, así que busque outra cousa. Seguinte rogo. Sí. Esta é de competencias do Concello de Viveiro, da Policía Local. Porque, mire, competencias do goberno son falar coa xente, falar cos veciños e coas veciñas que queren falar con vostedes e que os atendan. Se non están dispostos a esa competencia, pois váyanse para a casa, para que entraron a gobernar. A grande afluencia de visitantes durante a celebración do Resurrection Fest e a falta de previsión do Concello de Viveiro provocaron un problema importante de falta de aparcamento o que ocasionou numerosas queixas na rúa e nas redes sociais de veciños e veciñas que se viron na situación de ter que estacionar o seu vehículo en zonas non habilitadas, expoñéndose a ser sancionados pola Policía Local como así foi nalgúns casos. Consideramos que resulta de interese xeral avaliar o impacto que a falta de planificación e de alternativas de aparcamento tivo sobre a veciñanza co obxectivo de adoptar medidas que eviten que esta situación se repita. Por iso rogamos ao Goberno Municipal que informe do número total de multas por estacionamento impostas durante a celebración do Resu, do total, o número de multas que foron impostas a residentes do municipio e o importe total recadado como consecuencia destas sancións. Grazas. Pois descoñecemos a estas alturas a cantidade de multas que se puxeron porque, entre outras cousas, a técnico que está por resolver as multas está de vacacións. Iso primeiro, entón ten todo por resolver. Segundo, non podemos saber exactamente nin as que multaron os de Viveiro, nin os de fora, porque sabemos que a día de hoxe o Concello de Viveiro todavía non ten unha aplicación que desta maneira poña a matrícula e que vaya directamente, se faga o que sei, non. Seguimos rústicamente en boletín, a mao, facendo o que estamos a facer. Logo, é imposible, inviable, sin estas premisas, saber o que me está a pedir que diga. Vale, eu a verdade é que pensei que o programa que xa estaba en marcha, no sistema ese, ou que hai previsión para o cedo. Bueno, pois, de todas maneiras, bueno, se está técnico agora de vacacións, non ten que ser agora mesmo, pero se pode dar a aportar máis adiante o total logo de multas e do total recadado, cando se teña información. Cando teñamos a aplicación ou a técnico, poderase saber, pero a día de hoxe non se pode saber. Vale, grazas. Ben, o noso rogo era para limpar as pintadas estas que había na Ponte da Misericordia
presentouse casualmente o mesmo día que se limparon. Non había ninguna... É dicir, foi unha coincidencia neste caso, a verdade, hai que decirlo. Sí, no, veno presentar Manolo e non veo por ali andando e debían estar limpando, sí. Foi casualidade isto. Entón, nada, vamos a retirar, se está limpo. Eu creo que o que sí que a zona levaba moito tempo, sabes, cos grafitis, e creo que é unha zona moi importante de paso que hai que ter limpa, sobre todo porque ole bastante mal debaixo da ponte constantemente, sabes? Eu creo que era necesario limpar. Nada máis. Despois temos un rogo oral, si podes. Deronlle unha primeira pasada, vale, porque, bueno, non puideron o tema da pedra, tamén temes que andar con moito ollo, e non solamente hai que limpar esta, hai outras zonas, concretamente no calixón do muro, e tamén ali que vai a Piago, que aquelas dos laterais están perdidiños. E tamén hai unha pintada que trasladamos a patrimonio, que fixeron ali pola parte de atrás da igrexa de San Francisco. Entón, claro, evidente, trasladamos a patrimonio neste caso porque non se pode facer calquera cousa ali, senón que hai que tentar. Rogos orais. A verdade é que temos a mala sorte de ter moitos artistas. Sí. En ese sentido. Sí. Se foran artistas para ben, pero en este caso son artistas para mal. Este rogo que lle vou facer agora entendo que é competencia do goberno municipal. E tamén sei, ou me parece que este sí que non o fixeron. No pleno do 4 de xuño de 2025, xa fai un ano, xa fixe un ano, casi un ano e un mes, presentamos un rogo sobre o mesmo asunto. O acceso que comunica o paseo marítimo da Misericordia ca Misericordia, co único paso de cebra existente na zona. Noutro pleno tamén solicitábamos o arranxo sobre a suxección de plaquetas nas aceras de Unión Viveiro Celeiro, co perigo para os viandantes que transmitan a diario por elas. E nos dixeron que ia unha partida de 20.000 euros para arranxar as do paseo marítimo de fachada. Foi así a textual, de fachada, de Viveiro. Ben, eu creo que eso tampouco está feito. De momento, hasta antes de ayer non estaba feito. Hoxe non o sei. Pois ben, pasou xa un ano e seguimos exactamente igual. Como se pode comprobar nas imaxes, o acceso continúa moi deteriorado e cada vez que chove algo, agora leva tempo sin chover, pero desde que a última vez que choveu hasta que volva a chover, estaba todo manchado, como puderon ver nas imaxes, verdad? Un pouco, cando chove, a terra e o barro acaban invadindo o paseo marítimo. De feito, a semana pasada, esa zona seguía se estar sin limpar, cando eu saquei a foto. No pleno de xuno do ano pasado, tanto o concelleiro de Obras como a señora alcaldesa responderon que tomaban nota e que esta actuación se incluiría dentro da futura rotonda prevista para esa zona. Esa foi a resposta correcta e concreta, verdad? Ben, queremos tamén fazer extensivo este rogo ao mantenimento e limpeza de outros espazos públicos do noso patrimonio. Xa o dixen noutro pleno anterior, cando foi da Semana Santa, un exemplo como é a Calexa das Monxas, onde se realizou a limpeza pola parte que dá á rúa Nicolás Cora Montenegro, pero non pola propia Calexa, non sei se o fixeron ayer. Non, eso porque non o sabía, isto non o sabía, entón, agora xa o poden facer. Entonces, digo que me pareceu, ao mellor se lles olvidou os chicos de jardinería, non sei que non fixo o chollo, pero eu pasei por ali para a fisio e efectivamente vim por fora, pasei por dentro, pero a semana pasada ainda seguía con ramilletes por dentro, o cual creo que deixa unha imaxe un pouco deplorable, non? Por iso solicitamos ao equipo de goberno que actúe e execute estas actuacións de mantenimento. Con todo, un ano despois seguimos sen ver ningún avance. Os veciños non precisan máis promesas ni máis anuncios, precisan feitos. Por iso reiteramos este rogo e pedimos que se acometan canto antes tanto a mellora deste acceso aos peóns, porque vai vir o inverno dentro de pouco, como a limpeza e mantenimiento dos espazos públicos e monumentos do noso concello. Moitas gracias. Como di vostede, Suso, quedanos a parte de diante da Calexa, da parte de aquí, fai 2 días limpeouse tanto o Concello como a porta de Carlos V, quedanos eso, xuntouse o noso rezo, xuntáronse moitas festas. Sabe que moitos operarios do Concello só se dedican a carretar tableiros e caballetes, vaise facendo como se pode, e só polo que nos queda, só nos queda a parte de aquí da Calexa. O demais están todos limpios.
Alégrome deso, eu era solo para recordárllelo, porque como vostede normalmente dice, tomo nota, igual perdeu a nota, eu que sei, por eso, sabe? Eu era por eso, nada máis. Pareceme moi ben. Gracias. Bueno, Suso, olvidábaseme unha pintada, Unha non, que hai varias. Na Insua de Area, Creba Socialista. Eu rogolle tamén os seus grupos e xuventudes, na Insua. Ai, pero non, de Area non, vale, na Insua, Creba Socialista. Bueno, eu digo o que é. O caso é... Bueno, eu digo, dixen Creba Socialista. Esa pintada tamén hai. En varios sitios. É pedra, Hai que limpar a pedra tamén aí. Bueno, rogo oral Menegate. Sí, grazas. Eu quixera nada comentarlle á alcaldesa e toda aquela xente que, bueno, pois que quere coñecerme mellor, que, bueno, direi que levo 23 anos traballando de maneira ininterrumpida, que en ningún momento deixei de traballar, continuo traballando, digo polo que comentou aí un momento, nin son asesora tampouco, non teño ese privilexio, de momento. Antes traballaba como auxiliar de enfermería, agora traballo como auxiliar administrativa. Cobro 1.300 euros para a súa información e, ademais, non cobro ningún só euro do Concello de Viveiro, nin por plenos, nin por comisións, nin por nada. Non porque eu sexa unha boa samaritana tampouco, que a ver, non son mala persona, Jesús. Pero simplemente non estou obrigada a presentar a declaración porque non chego ao mínimo. E é, bueno, o que nos pasa a xente que non cobramos tanto como lle pasa, por exemplo, á señora Gueimonde, que non ten estes problemas. Non é o seu caso, porque vostede non é só que se puxara o soldo máximo, é que, ademais, cando cobra as kilometraxes, anótase que xa é de traca máis kilómetros dos que son, porque para ir para Santiago anota 350 kilómetros. Ida e volta. Vostede por onde vai? Por Ourense. Entón, eu o que lle rogaría é que antes de acusar a Naide de ter intereses e de meterse na vida persoal e privada dos concelleiros e concelleiras que aquí estamos, mire para a súa. Mire para a súa e o que lle rogo é que utilice o pleno para tratar temas que teñan que ver cos veciños e coas veciñas de Viveiro e co meu papel como concelleira deste concello. Nada máis. Grazas. Amén. Siguiente. Bien. Eu era un rogo enlazando co rogo terceiro que presentou a BNG con respecto ao aparcamento do Reso, non? Este ano, o cerrar Portos de Galicia, erradamente, desde o meu punto de vista, a maior parte do seu aparcamento provocou o disparate total no resto de Celeiro, que a xente non tiña onde aparcar, e veis xente aparcando, pois en Celeiro, na Baixá, casi hasta Santa Elvite, se me descuido, en Covas, a lo arriba, xente que incluso chegou moi tarde ao concerto, sobre todo o día de Iron Maiden, que foi o días máis tal, que houve un colapso total en canto a aparcamentos, xa non só para os visitantes, sino para a xente de aquí que non tiña onde estacionar os seus vehículos. É certo que hai en maio eleccións municipais, é certo que será este goberno ou outro goberno que teña que xestionar esta cuestión, pero eu creo que é prioritario como Viveiro ter unha solución previa, porque entre que se forma o goberno despois das eleccións xa é o Reso. Entonces, a nosa proposta é facer como fai Ortigueira ou fan outros concellos, ou incluso Lugo, que acaba de salir outro día, que ter aparcamentos fora con autobuses lanzadeira. Eso penso que é o máis lóxico. E moita xente da que quere acampar obligarlle a que aparque naquela zona. O colapso de Viveiro a nivel de aparcamentos foi total neste ano, que nunca pasara nese nivel de aparcar todo o mundo en todas as aceras. Pero non é unha cuestión de multar máis ou menos, que é certo que as multas que se puxeron e demais. É unha cuestión de que a xente non tiña onde aparcar de ninguna maneira. Entón, buscouse a vida. É dicir, pasa aquí e pasa, pois, o que sei. Eu, cando vou a Coruña a ver o fútbol, a xente aparca nas aceras tamén, porque tamén hai un colapso total e tampouco se aparca. Quer dicir, chega un momento que non é tal, pero aquí hai posibilidade, facendo con tempo, de ter aparcamentos, digamos, fora do núcleo urbano e poñer buses lanzadeira para solucionar ese problema. Creo que sería sinxelo.
E a maiores, con respecto á basura que decía antes uso como un criterio, eu creo que un dos erros foi que os contenedores todos que había desde Celeiro e Viveiro eran dos pequenos. É dicir, a maioría estaban colapsados as papeleiras ao momento. Quero dicir, pola tarde, ás 6 da tarde estaban colapsados. Eso que foron recollendo ademais, pero creo que era o tamaño dos contenedores. Poñendo os máis grandes, quizás se solucionaba esa visión constante de que estaba todo sempre por fora. Que, por certo, o domingo quedou todo moi limpo, verdad? Hai que dicilo, toda a esplanada portuaria, todo eso quedou moi limpo, salvo algún caso puntual de contenedores, como dixo Suso, que era así. Nada máis, gracias. Bueno, que rogamos é que se mire para o ano que ven, lógicamente. Ben, o tema do aparcamento, todos somos conscientes dese problema porque é evidente que houve e o lógico é plantear unha solución desa línea. O que lle toca ano que ven, pois, o terá que estudiar para implementalo. Para diferentes contenedores, se falou a posibilidade de poñer contenedores máis grandes no camiño de, bueno, cando vas do Gadis a Celeiro. A empresa aludiu que podía ter problemas, por un lado, ocupa máis para o paso, e outro vaciado dos contenedores desde a acera, baixalo para baixo, para vacialo, era máis... ten un problema de ergonomía. Si é certo, baixo o meu punto de vista, que a empresa fixe un esforzo bastante importante de vaciar, así como o miércoles, non? O miércoles sí hubo problemas e non estaba moi ajustado. A partir dese día, fui andando e venía andando, había algún desbordamento, é certo, pero é comprensible total. Todos fomos a ver a un concierto fora de Viveiro e cando hai tales aglomeracións, pois, hai problemas de mobilidade, problemas de lixo, ese tipo de problemas que son, bueno, que haya cero desbordamentos, penso que é casi imposible. Pero o motivo foi ese. Só estudiamos a posibilidade de poñer contenedores grandes, pero ao final a empresa optou que non por esos motivos. Gracias. Pois levantamos a sesión. Unha cousa, Mariluz, se acaso para de cara ao próximo pleno, a ver se faz un resumo dos tempos para non estar aquí sempre con o mesmo tema, vale?